Nova reunión da Comisión do Transporte Metropolitano esta mañá, convocada e presidida pola Deputación, a que asistiron representantes de 16 concellos ourensáns, co obxectivo de consolidar un novo avance no que supón unha demanda histórica para a cidade e os concellos da área metropolitana, onde se concentra a metade da poboación da provincia. O encontro desta mañá centrouse en analizar os traballos para a posibilidade de implantación dunha primeira fase real e rápida cunha extensión de 3 km nas liñas actuais. Sobre o mapa xa elaborado, realizouse polo miúdo a situación da licitación do servizo do Concello de Ourense. Este punto foi aclarado polos representantes municipais do Concello da cidade ao considerar que coa actual adxudicataria habería marxe suficiente para acometer esta extensión, algo que foi recibido positivamente polo resto de integrantes da comisión. O seguinte paso foi acordado por unanimidade e consistiu en establecer unha simulación destas frecuencias, algo que farán os técnicos do Concello da cidade para analizar o custe destas liñas e poder dar paso así a que a Xunta proceda a negociar o que afecta ao contrato do transporte no que atinxe a creación ou supresión de paradas.